Nova concentración no Centro de Saúde de Ribeira. A veciñanza segue pedindo melloras no sistema sanitario do municipio, asegurando que a falta de médicos e as longas listas de espera son inconcibibles. A situación no Centro de Saúde de Ribeira non alberga ningún cambio. A veciñanza volveuse a reunir ante o complexo sanitario manifestando a súa desconformidade respecto a como se está xestionando o sistema de saúde. A cidade galega, tal e como afirma a poboación, segue sen médicos suficientes en atención primaria e as listas de espera prolónganse sen parar. Bueno, pues nada, estamos aquí porque necesitamos médicos. Porque estamos pedindo as citas e hasta o mes non nos las dan. O meu marido estuvo 1 ano esperando por unha operación. Eu estou pendiente de facer un preoperatorio, xa levo 5 meses esperando. Entonces, necesito médicos, necesitámolos, porque non entendo, porque os tiñamos antes e agora non os temos. Pa onde foron? Que pasou? Só quero dicir eso. Eu penso que Ribeira merece ter todo o persoal que necesita para atender a unha población tan importante como é Ribeira, e entón pois eu veño apoiando isto. A ver, non é normal que retrasen tanto isto, donde coño meten os cartos? Se antes o sabía, agora tenos que averiguar, que nos comeu ninguén, non se evaporaron, por obra do Espírito Santo. Así mesmo, fan fincapé na reivindicación en forma de cadea humana programada para o sábado 11 de outubro, a partir das 4 da tarde. A cadea humana é unha idea da plataforma da sanidade e me parece unha boa idea facer esta concentración todos os xoves e a continuación, pois o próximo xoves ás 4:30 da tarde se vai a facer esa cadea humana. Fan falta 5.000 persoas, se son máis, moito millor. A veciñanza xa leva meses protestando ante unha situación que parece non cambiar e aseguran que seguirán manifestándose até conseguir unha mellora no sistema sanitario do municipio.